Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Sexa como sexa a casa que estás buscando, na Xunta de Galicia temos unha axuda para ti. Xa sexa en alugueiro ou en adquisición, hai unha axuda que encaixa coas túas necesidades. Consulta todas as axudas en igvs.xunta.gal. Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Sexa como sexa a casa que estás buscando, na Xunta de Galicia Perdón, perdón, perdón. Perdón. Bebo, sí, bebo, me sacas aí bebiendo horrible, picando canapés y estas cosas que. Canapés de choco. Todo se andará. Como temos o tema da técnica? Está solventado? Sí? Bueno, pois entón, moi bos días. Moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa. Idesme permitir que, en primeiro lugar, pois, dea conta dos cambios que está a sufrir o Grupo Popular logo dos nomeamentos que tiveron lugar no goberno galego nas últimas semanas, non? Nas últimas 2 semanas. E así creo que corresponde, non?, trasladar a miña felicitación a de todo o grupo, do mesmo xeito que fixen a semana pasada cos deputados que abandonaron o Grupo Popular para facerse cargo de postos de responsabilidade no goberno galego ou, nun caso concreto, para marchar cara ao Senado, pois tamén trasladar a nosa felicitación a nosa compañeira Marta Mariño polo seu nomeamento como directora xeral de Traballo Autónomo e Economía Social, un novo departamento creado dentro do organigrama da Consellería de Emprego, Comercio e Migración. Dende aquí lle desexamos os mellores éxitos, moitos acertos neste novo departamento que, a vos seguro, pois agradecerán os milleiros de autónomos que cada día se levantan e traballan duro para manter os seus negocios, non? Pero logo das numerosas marchas de deputados do Grupo Popular que vimos nestas semanas, pois temos que dar a benvida a un bo número de compañeiros que tomarán posesión na súa acta no próximo pleno. Seguro xa completaron Paula Mouzo, de Camariñas, Encarna Amigo, de Cervantes, perdón, Nicole Grueira, de Pol, José Luis Ferro, de Celanova, Víctor Baladrón, de Verín, Cristina Campero, de Xinzo de Limpia e o último, Michel Fidalgo, de Vigo, ademais dos que se irán incorporando en sucesivas datas. Despois de dar a benvida a todos estes novos compañeiros, pois voume centrar en algúns dos aspectos que quería abordar nesta rolda de prensa. En primeiro lugar, saudar a aprobación no día de onte no Parlamento portugués do proxecto de lei para liberar de peaxes distintas autovías do país veciño, entre as que figuran as que conectan Galicia co norte de Portugal e que van permitir unha mellor e máis económica comunicación entre esas dúas zonas, non? Esta decisión, adoptada a iniciativa dos socialistas portugueses, pois debería de servir de exemplo, ao noso entender, para os socialistas españois, de xeito que se tomaran en serio tanto a gratuidade das peaxes nas autoestradas AP9 e AP53, como tamén para que abandonaran calquera intención de implantar peaxes polo uso de autovías no conxunto do país. Con este obxectivo, o Grupo Popular registrou dúas proposicións non de lei no Parlamento galego. A primeira delas solicita ao Goberno de Pedro Sánchez a gratuidade das peaxes nas autoestradas AP9 e AP53, as dúas autoestradas máis caras de España. Este foi un dos compromisos asumidos polos socialistas durante a pasada campaña electoral en Galicia, polo que entendemos que o resultado final desa campaña non debería afectar a ese anuncio electoral e poñerse en marcha, polo tanto, no menor prazo de tempo posible. Pero, desde o Grupo Popular, seguimos insistindo tamén na demanda ao Goberno de Pedro Sánchez para que culmine o proceso de transferencia da titularidade e competencia sobre a AP9, dando cumprimento aos numerosos acordos unánimes adoptados neste Parlamento e de conformidade tamén coa proposición de lei que se está a tramitar no Congreso. Pero non é menos certo que nos últimos días volveu a saltar a actualidade a posibilidade de que o goberno do señor Sánchez, coa excusa de paliar os custos que supón o mantemento destas vías, implante peaxes nas autovías españolas. Visto o aprobado onte no Parlamento de Portugal a proposta dos socialistas portugueses, parece que unha vez máis os socialistas españoles insisten en ir contracorrente. Dende logo, dende o Grupo Popular estamos totalmente en contra desa idea que baralla o goberno do señor Sánchez, que perxudicaría moi especialmente a Galicia pola súa situación periférica e que ademais está lastrada por dúas autopistas coa peaxe máis cara de España. Unha decisión destas características suporía un novo agravio contra Galicia e contra os milleiros de conductores que a diario utilizan esas autovías para circular cara a Galicia ou cara a outros puntos da xeografía española. Por este motivo, o Grupo Popular tamén registrou unha proposición non de lei na que solicitamos ao Goberno galego que abandone calquera pretensión de implantar sistemas de cobro polo uso das autovías, por entender que suporía un novo agravio para a nosa comunidade e un grave prexuicio económico para conductores e transportistas. Estamos a falar de dúas iniciativas que pensamos deberían contar co máximo consenso neste Parlamento galego, trasladando ao Goberno central unha mensaxe única na defensa dos intereses de Galicia e do benestar de todos os galegos. Pero non quixera deixar pasar esta rolda de prensa sen facer tamén un pequeno comentario sobre a situación política e social que derivou do teatral e retiro de meditación que o señor Sánchez realizou a finais da pasada semana e que rematou o pasado luns co, eu creo que agardado anuncio de que seguía sendo presidente do goberno, non? Despois destes días de repouso, Pedro Sánchez volveu onte á actividade política real na campaña electoral para as eleccións catalanas. Volveu demostrar a súa deriva populista, confirmando que o maior especialista deste país en chapotear na lameira. É preocupante a deriva que está a tomar o señor Sánchez, ocupando todo o espazo á esquerda populista que deixou o case desaparecido Podemos e cunha Yolanda Díaz cada vez máis en horas baixas. O que debe ter moi claro o señor Sánchez é que desde o Partido Popular non estamos dispostos a consentir que se nos ataque permanentemente con bulos e medias verdades, do mesmo xeito que se está a facer con xornalistas e xuíces, poñendo en dúbida a súa imparcialidade e deteriorando gravemente a nosa democracia e a convivencia entre os españois. España non se merece ter na súa presidencia unha persoa que amosa esa arrogancia, falta de respeto ao adversario político e precisa máis tranquilidade e máis estabilidade, como a que afortunadamente estamos a vivir os galegos na nosa terra baixo un goberno presidido por Alfonso Rueda. Creo que unha vez máis o pasado 18 de febreiro os galegos deron unha lección e un bo consello ao conxunto da ciudadanía de España sobre como debe discurrir o futuro do noso país, o futuro da nosa política e o futuro da convivencia no conxunto do Estado. Nada máis pola miña parte, salvo poñerme á vosa disposición por si considerades necesaria facer algunha precisión. Perdón? Ui, pois creo que falo de memoria, pero deben de ser 8, 8, 9, creo que son. O que pasa é que só citei os que xa completaron a tramitación e, bueno, ahora están completando os seguintes. Espero que na seguinte semana xa poder facilitar a lista completa e xa veremos se tamén completamos o grupo unha vez que o presidente tome a decisión sobre os membros do goberno. Bueno, afortunadamente temos listas amplas, pero efectivamente hubo algunha lista na que se produciron moitísimos movimentos e, bueno, isto que amosa é que hai talento nas listas parlamentarias, que hai capacidade para incorporarse ao goberno de Galicia e a asumir novas funcións por parte de moitos membros desas listas, e os que se van incorporando, pois estou seguro de que tamén porán o mellor desos mesmos para que o grupo parlamentario tamén funcione correctamente como esperamos. Faltan precisamente os membros do goberno que van a deixar a acta. Esperan que sexa tamén xa a semana que ven? Bueno, esa é unha cuestión que compete decidir ao presidente e a verdade, pois, el manexa evidentemente os seus prazos e tomará a decisión cando considere axeitado. Na mentras, o noso traballo é garantir que hai un funcionamento ordinario do grupo de plena funcionalidade e normalidade, como está sendo, bueno, como se pode comprobar coa actividade xa ordinaria que empezou a desenvolverse no Parlamento estas semanas, e, polo tanto, vamos a deixar que o presidente, pois, tome as decisións que lle competen no prazo que considere oportunos, que iso non vai a supoñer ningún problema para o funcionamento do grupo. Algunha outra cousa? Pois moitísimas gracias e vémonos nuns días.